35 mozos procedentes de varios países participan estes días nos campos de traballo en Sálvora e no Parque Natural de Corrubedo, encamiñados a conservar e protexer o medio natural. Son mozos entre 18 e 30 anos, moitos galegos ou doutras comunidades autónomas, pero tamén chegados de países veciños como a Francia ou latitudes máis lonxanas como a Rusia. Mestura de culturas unidas por un denominador común, o amor pola natureza, que lles levou a participar nos campos de traballo desenvolvidos no Parque Natural de Corrubedo e na illa de Sálvora. Ademais das actividades medioambientais, os mozos disfrutan dun amplo programa que combina o coñecemento da zona co lecer, unha oportunidade única para compartir experiencias e cultivar novas amizades. Yo soy del País Vasco y ahí también hay un montón de naturaleza y me gusta mucho, la verdad, es muy guay. Y si te dicen ya que puedes aportar algo, dejar más limpios los sitios, que se vea más bonito, no sé, me parece muy guay. Además quería conocer toda esta zona de Galicia porque eso, me han dicho que es muy bonita y tal y la verdad es que no me está decepcionando, así que muy bien. Eu veño de Rusia, moi lonxe de España, especialmente de Ribeira. Foi moi emocionante ter contribuído a eliminar especies invasoras da illa de Sálvora, así como realizar tarefas de limpeza na costa. Pero o mellor desta experiencia foi coñecer xente que xa se converteron en amigos e ter a oportunidade de afondar na cultura española. Primero hacíamos actividades medioambientales de retirar especies alóctonas como el Carpobrotus, que son las uñas de gato. Luego hacíamos actividades con los visitantes de la isla, haciéndoles encuestas para saber cómo podían mejorar la isla. Y luego hacíamos actividades de limpieza de las playas, que a pesar de que parecían muy limpias, pues había restos de basura que dejaban los visitantes o que simplemente venían con la marea. Esta mañá recibían a visita das directoras xerais de Xuventude e de Conservación da Natureza, departamentos impulsores destes campos de traballo, que agradeceron a súa contribución á preservación do medio ambiente. Para nós é moi importante dar a coñecer ás persoas novas de aquí de Galicia, do Estado español e de fora tamén do Estado español o que é o noso patrimonio natural, a nosa riqueza. Agradecerlles a súa implicación e o seu compromiso, porque realmente, eles sí que son un exemplo e os verdadeiros protagonistas dos campos de traballo, porque evidentemente se eles non participaran, pois estos campos non se producirían. O alcalde de Ribeira, pola súa banda, ensalzou o compromiso deste grupo de mozos, que debería ser o mellor exemplo para todos aqueles que visiten estas xoias naturais. Pois un concello que debe vivir da natureza, xa no seu aspecto industrial, co mar, pero no seu aspecto tamén de servicios, no turismo, cun parque natural e un parque nacional, pois este compromiso dos rapaces pois simplemente nos ten que levar ao exemplo de que do que día a día debemos facer os ciudadanos deste concello e todos os que o visiten.